Perdón polo asalto. De que vai a vosa peza? Pois imos gravar aquí a Cruz Piñón facendo un espantallo para que nos conte que é o que quere espantar na súa vida, ou que espantou. Así que aí está, ela de protagonista e o espantallo tamén, de coprotagonista. Ok. De Porques vai dunha pequena historia de un rapaz que está moi apegado sentimentalmente aos porcos. Ele naceu nunha familia onde se cría cos porcos. Esos porcos son os seus amigos, porque ti cando naces no pobo, os animais son os teus amigos. En este caso, o noso personaxe é amigo dos porcos, despois vive unhas certas experiencias que o marcan emocionalmente co tema dos porcos e, bueno, quizás aí empeza a irselle un pouquiño a perola. Pois a nosa peza o que imos facer é unha mistura entre curtametraxe de ficción e videoarte. Todo eso con unha música de Guadi Galego que lle dá consistencia á historia. Está ben. Non sabría decirche, porque tivemos que cambiar sobre a marcha e a peza vai sobre o arado. Sobre o arado que tedes aí, non? Sí. Ese arado de aí. Ese arado. Non sobre ese, non. En xeral sobre o arado e en concreto sobre un tipo de arado que é o arado de vertedeira, que foi unha creación china e bueno, que revolucionou realmente o mundo, ¿no? A civilización. E ese basicamente, estamos traballando en base a ese concepto. Pois eu quería intentar facer un videopoema sobre a Ponte da Marquesa. Para, que houbo cambios. Ao final non imos ir por aí, Celia do pasado. Finalmente a peza será o resultado dunha exploración moi persoal sobre Navia e o seu significado. Eu fun buscando a Navia por San Sadurniño e crin atopala nun certo rastro de luz que cubría varios espazos. Pois eu vou facer unha pequena peza, tamén dun lugar baleiro, pero coa intención de habitar o espazo a través do sonido. Que quere decir gravar os sons da xente, dos nenos, dos pasos e habitar o espazo que na pantalla vese baleiro. Pois vai de que me morreu o marido co Covid e non puiden acompañar porque cando morreu el non permitían máis que 3 personas para como para un terro, claro, non puiden vir. Entonces agora pues, viñe traer unhas flores e bueno, vamos. El viento que te axuda. El viento que me axuda, que me leva. Un rapaz que sempre vai preocupar dela, que bueno, un rapaz novo que fai un intercambio xeneracional con outra persoa de idade apoiando nunha situación difícil, ¿no? Principalmente me enamoré de esta escultura de Navia y bueno, informándome también un poquito acerca de lo que representaba y ¿no? la idea que se tuvo aquí de reivindicar un poquito también estas diosas gallegas, ¿no? Un poco como nos contaban el otro día de que es verdad que conocemos a dioses, ¿no? Pues a Medusa, a Zeus, ¿no? Pero lo que hay aquí pues que está genial tamén reivindicar un poquito e que se conozca máis, ¿no? Pois por agora vai de estruturas dentro do rural. Non sei que acabará sendo, pero agora é eso. Non podes avanzar nada máis. Refuxios dentro do rural, construccións para coixarse, hasta aí podo ler. Bueno, é un pouco as expresións que tiven aquí ao chegar a San Sadurniño, pero é máis bien dende un punto de vista moi persoal entre dúas persoas que están, digamos, buscando o seu sitio no seu mundo, no seu respectivo mundo, e bueno, é un pouco ese é o resumen da miña peza. Mi pieza, pouco puedo contar porque aún estoy investigando el entorno y la gente de todas las 7 parroquias de San Sadurniño, pero creo que el título va a ser San Sadurniño en negativo. Bueno, é unha historia que ocorre durante a noite de San Xoán antes, bueno, como se pode ver o tempo non axuda moito. Entón, é dunha rapaza que ten varios problemas, entón vai contando a súa historia así a grandes rasgos, é bastante dramático. Algo que engadir?
Pois que de Mechexa de San Xoán hoxe non vai moi ben o tempo, pero... Pois vai da nosa infancia, das vivencias que temos de cando éramos nenas e un pouquinho máis maiores. Mas cando éramos mozas dos traballos que pasamos de como era a vida antes. Mas ben o que foi a nosa niñez. Desde que menos acordamos de traballos hasta que fomos mozos. Aí